Este é o lugar de Abeleiras, parroquia taboadesa de San Xulián do Campo. A paisaxe arquitectónica non pode ser máis tradicional e máis galega nun día gris e chuvioso como o deste xoves. Estamos ante unha fachada que amosa os singulares esgrafiados que o Consorcio de Turismo e a Xunta queren revalorizar a través dun programa de recuperación e divulgación que levou a Xavier Bernárdez e Carola Sánchez por varios recunchos da Ribeira Sacra. Os esgrafiados son unha técnica de decoración que é común en moitos sitios de Galicia, non só na Ribeira Sacra, pero que na Ribeira Sacra ten bastante presencia, sobre todo nesta zona na que estamos, entre Taboada, Chantada, o Sabiñá, o Pantón, Sober. Son unhas decoracións que varían moito según a zona, ás veces son motivos máis figurativos, outras veces son máis abstractos, ás veces ten así un aspecto bastante loco a fachada. O principal e o común entre todas elas é que o material co que se fai é a cal, que tamén é un material un pouco perdido na construción neste momento, e a area que solía ser do lugar, ou ben das beiras dos ríos ou da montaña que estaría cerca. Tamén distinguimos un pouco entre esgrafiado e cintado, porque moitas veces siguen as contornas das pedras. Eso é o que chamamos un pouco, así a grosso modo, cintado ou encintado. Ten a peculiaridade, tanto, sobre todo os esgrafiados, de que as argamasas, os morteiros, son recortados facendo as formas. E despois resáltanse ou ben con pintura ou ben con un mortero máis clariño para dar luminosidade á fachada, ao mural. Hoxe falamos en concreto desta vivenda particular e habitada de Taboada, que culmina o seu traballo polo momento. Esta casa de San Xulián é un dos exemplos máis peculiares da zona. Para empezar, os motivos son moi pequenos, pero son moi representativos do que sería a casa. Por un lado, podemos ver as xarras e as botellas, e por outro, os danzantes, os gaiteiros e dous persoas como agarradas e danzando. É moi difícil ver isto no resto de esgrafiados, hai poucos que teñan representacións de persoas. Ademais do enclave no que se atopa esta decoración que está ao lado da igrexa, que está nunha plaza máis ou menos ben conservada, e o hórreo, de feito, é bastante peculiar, o palomar. Sobre todo o que máis destaca é que este conservada e que estivera tan ben conservada. A parte de eso, de que a xente da casa ten bastante cariño a esta decoración, pois un dos motivos tamén de que se conservara tan ben. As datas, eu coñezo unha de 1700 e moito, non recordo agora o ano exacto. Eu non sería capaz de decir, isto se fai aquí dende unha data en concreto, non? Pero a cal é un material
da construción de sempre, no? Que dende os romanos sabemos que aquí se utilizaba. O motivo principal, eu penso que máis ca decoración, sería a protección dos muros, a protección da casa, porque ao final ese material, a cal, é un material que respeta moito a fábrica coa que están fabricados os muros. É un material que transpira moito e eu penso que surge un pouco da necesidade de protexer tamén o interior dos muros. Despois chegou a imaxinación e creatividade nesta aplicación técnica. Suponemos que había moitísimas máis das que coñecemos agora, porque sabemos que dende os anos 90, máis ou menos, se perderán polo menos tantas como coñecemos agora. Porque, bueno, pues tamén influiu moito a moda, un pouco a administración tamén fixo que as fachadas quedaran coa pedra vista. Me refiro á administración en canto a que hubo axudas no seu momento para retirar os revocos anteriores. O proxecto de promoción deste patrimonio tivo tamén unha parte novidosa, centrada na reivindicación dos esgrafiados tradicionais en novas intervencións. En Castro Caldelas contamos coa colaboración de Cestola na Cachola, que é unha cooperativa na que traballan dos muralistas que fixeron o deseño. Nesa empregamos unha técnica que aquí non é tan utilizada, pero un pouco o que queríamos tamén investigar sobre técnicas. Bueno, os motivos, eso, pois, o deseñaron eles, non? E outra, que está en San Lourenzo de Barxacova, na que estivemos traballando hasta fai poucos días. Queríamos facer un pouco homenaxe a unha fachada moi, bueno, para nosotros bastante singular tamén, que está en San Paio da Veleda, un pouco adaptando unha casa que estaba co ladrillo visto, pois tapar un pouco ese feísmo. Ademais, queda o resultado dun traballo de consolidación do existente tamén en Montefurado. Por outro lado, a investigación, a divulgación escolar e as visitas turísticas completaron unha acción que representa unha mirada cara ao noso nun enfoque social da proxección turística do territorio. Penso que foi algo que fixo que a xente se acercara moito a nós e que se acercara tamén ao tema e que o valorara. Xente que igual vivía ao lado, pero nunca se dera de conta que eso estaba ali, e que ficaba, pois, moi sorprendida.